Eu penso que o que está aí sempre é intentar dilatar os procesos e intentar facer ver e transmitir a idea de que isto vai ser difícil de conseguir porque eles saben que teñen as de perder. Eu creo que a familia Franco sabe a estas alturas que é imparável o proceso de recuperar tanto as estatuas de Isaac e do Pórtico da Gloria deste Mateo como o Pazo de Meirás, como logo será a Casa Cornide. Penso que saben que hai suficiente documentación, que está estudado jurídicamente, que están postos en riba da mesa elementos que van facer que eles non teñan, e que hai a estrategia do medo e da dilación, de dicir, lanzamos este aviso para que isto non se faga, para que nos cansemos, para que se desactive socialmente o tema. Eu creo que fronte a iso cada vez hai máis persoas que están absolutamente convencidas de que isto é unha fraude, queren facer unha fraude con esa especie de autovenda do Pazo de Meirás, e aquí o que buscaron é esa idea de que non está demostrado que ainda son os herdeiros. Eu creo que iso é algo que simplemente o que fará é atrasar un poquinho máis o procedimento, pero creo que non vai tardar en que todo vai estar encaminhado e en que por fin podamos recuperar desde logo unhas estatuas que nunca deberon de sair do Concello de Soria.